Ben, dicía que as últimas eleccións europeas foron hai 5 anos, en 2009 foi cando mandamos para Bruxelas a Ana. Comezáronse nun contexto no cal a crise do capitalismo se comezaba a manifestar con máis virulencia no continente europeo. Naquela altura, o discurso dominante na Unión Europea era que a crise era algo que viña de fora, que viña dos Estados Unidos e das hipotecas subprime, e que a Unión Europea, que posuía o euro, que estaba daquela novo do trinque, posuía os instrumentos de solidariedade e de cohesión económica e social, iría funcionar de outra maneira, iría actuar como unha especie de escudo contra a crise. Dicíase tamén que a crise era de carácter financeiro e que estaba xerada por unha serie de excesos especulativos. E mesmo houve quen prometeu que había que moralizar o capitalismo. Sabes quen foi ese? Nicolas Sarkozy, o que dixo que o capitalismo debía ser moralizado, non? 5 anos máis tarde vanse celebrar unhas novas eleccións europeas que eu creo que revelan en boa medida a falsidade daquelas premisas. A crise non veu de fora e a crise non é simplemente unha crise financeira, unha crise de débedas soberanas. A crise nace do propio interior do sistema, é unha crise de sobreproducción e de sobreacumulación que pon de manifesto as propias contradiccións e os propios límites do capitalismo, e é por iso tamén polo que atinxe con máis dureza un espazo de integración capitalista como é a Unión Europea. Precisamente eu creo que a evolución da Unión Europea, que explicou moi ben agora Ana cos últimos tratados durante estes últimos 5 anos, permiten revelar a súa verdadeira natureza, o seu verdadeiro feitío. Entón, é como unha especie de striptease no cal a Unión Europea se vai quitando pezas e a primeira peza en caer é precisamente aquilo do que se falaba antes, é dicir, as políticas de cohesión e de solidariedade. As principais potencias da Unión construíron unha especie de cordón sanitario composto polos países máis débiles ou máis dependentes e concretado en escenarios de absoluta desolación económica e social, como que vivimos agora en Galiza, cunha tasa de desemprego do 21,96% e cuns datos absolutamente demoledores como os que expuxo moi ben Paco anteriormente. Neste contexto, eu creo que cada vez é maior a contestación social das políticas da Unión Europea, do propio euro, e entendo que as europeas do ano 2014 deben ser unha boa oportunidade para que as forzas políticas que, como o bloque, sempre mantiveron unha posición crítica co proceso de integración europea, vamos chamar a Unión Europea realmente existente, vale? É dicir, a Unión Europea concretada no plano xurídico nos tratados sucesivos de Maastricht, Niza e Lisboa, e no plano económico e político, nas políticas de mercado común, o Pacto de Estabilidade e Crecemento, chamado Pacto do Euro, e a Estrategia de Lisboa. Entendo tamén que no discurso alternativo que debemos construir debe ter cada vez máis forza a idea de soberanía vinculada á idea de democracia. É dicir, soberanía non é outra cousa que a capacidade que ten un país para decidir democráticamente sobre os seus propios recursos e sobre a súa propia forma de vida, de acordo cos seus propios intereses e os seus propios desexos. Ser soberanista, evidentemente, defender unha identidade cultural, unha identidade lingüística ou unha historia, pero ser soberanista é, sobre todo, defender a primacía do ser humano frente ao capital, ou polo menos así o definen en América Latina persoas como García Linera, o actual vicepresidente de Bolivia. Pola súa propia natureza, a Unión Europea está a comportarse como un buraco negro que absorbe soberanías nacionais. Avánzanse cara a novas formas de dominio pola vía da concentración do poder político en centros de decisión cada vez máis resguardados do escrutinio e do control popular democrático. É paradigmático neste sentido que na estrutura original da Unión Europea nin sequera existía un órgano de participación directa da cidadanía como é o Parlamento, que non foi criado até o ano 1979. É certo que foi aumentando as súas funcións, pero tamén é certo que a día de hoxe segue sen ter a función principal dun parlamento. Desde que estes foron inventados no século XIII, non se sabe se en Inglaterra ou no reino galaico-leonés, que están agora discutindo sobre iso.
A función principal dun Parlamento é presentar e votar leis, e hoxe en día o máximo que existe é un sistema de codecisión coa Comisión, que é un órgano absolutamente afastado das súas fontes de legitimación democrática. Non? É habitual a brincadeira esta de que un país que tivese unha estrutura institucional como a que ten a Unión Europea non sería admitido como socio. Na práctica, esta Unión Europea insértase nunha lógica económica que algúns autores definen como un capitalismo monopolista multiestatal, no cal funciona como unha especie de superestado construído por estados que formalmente son independentes, mas que están privados dos seus instrumentos financeiros, económicos, fiscais ou de decisión política, é dicir, privados dos instrumentos propios da súa soberanía. Isto evidentemente vai ter consecuencias brutais nas economías máis dependentes que desmantelaron os seus sectores estratégicos como a agricultura, a industria, a enerxía ou as propias finanzas. Sobre isto non me vou estender porque o vimos antes, non? Son estas políticas que na linguaxe tecnocrática de Bruxelas se chaman condicionalidade macroeconómica, é dicir, eu solto os cartos na medida en que tú acates as políticas diseñadas pola Comisión, e que no refraneiro galego se poderían exemplificar naquilo que dice que polo pan vai lo can, non? É dicir, Si tú cumpres os criterios, vouche dar os cartos, aínda que iso teña un custo de desmantelamento dos teus sectores productivos. E se isto é así para estados que son formalmente independentes, como Grecia, Portugal, Irlanda ou a propia España, a situación vai ser moito máis grave para aquelas nacións que non dispoñen dun aparello estatal que as defenda, como nos explicou moi ben Edelmiro antes tamén, é sintomático estes días coa aplicación da política agraria común. En este sentido, eu quero salientar que a Unión Europea nunca foi un espacio propicio para as nacións sin Estado. Mais ao lado do Comité das Regións, que non deixa de ser un órgano consultivo, en o cal o Café para Todos funciona de forma pois incluso peor que no Estado español, porque aí están misturadas regións, cidades, nacionalidades, nunca tivo un auténtico poder de decisión. Todos os intentos que se fixeron por participar directamente na Unión Europea caeron en saco roto, non? Entón, neste sentido, eu creo que é paradigmática unha proposta que fixera un exministro francés, Alain Lamassoure, que pretendía conceder un estatus especial de asociación a aquelas nacións ou regións europeas que dispuxasen dun parlamento electo democráticamente. Bueno, estes debates que se deron con carácter previo á Convención Constitucional do ano 2002 nin sequera chegaron a ser tratados na Convención, pois precisamente polo veto de gobernos como o de Aznar naquel momento, non? E hoxe en día os países que contan con procesos soberanistas ou independentistas máis avanzados xa evidentemente non van por esa liña, senón que a discusión vai ser si a declaración de independencia, no caso de Escocia ou Cataluña, por exemplo, vai supor o que se chama alargamento interno, é dicir, si polo feito de ser en parte os seus cidadáns ou de seren cidadáns europeos, os futuros cidadáns escoceses ou cataláns, xa ese país entra na Unión Europea, si teñen que sair e solicitar de novo a adhesión, ou mesmo si lles compensa quedar fora, como están actualmente Noruega, Suiza ou Liechtenstein, que non forman parte da Unión Europea, pero que si forman parte da EFTA, do Consello de Europa e de outro tipo de organismos, sin que lle supoña un especial trauma. Non? E vou finalizar xa a miña intervención falando de mitoloxía grega. Europa era unha rapaza de Tiro, en Fenicia, que foi raptada por Zeus, metamorfoseado en touro. Entón, eu creo que o que temos que explicar e o que todo o mundo debe saber é que nós estamos a favor de Europa. De quen estamos en contra é do touro que a ten secuestrada. E ese touro, eu creo que se asemella moito, o touro das finanzas que é adorado en Wall Street e que parece que non lo queren meter. É dicir, para ser europeístas parece que temos que tragar con Europa e co touro. E non, nós queremos Europa, pero para querer Europa temos que librala dese secuestro no que leva, polo menos, desde o Tratado Constitutivo. Moitas gracias.